ocorre aquí, en la Mariña, son as ondas do mar as que mecen moverse do neno Xesús, e o zoar do vento nordés, a música que arrola o seu son. Os presentes que o povo lle ofrece o neno tornanse aquí, en patelas de peixe, escumas de sal e aromas de mar. Nos belés de a Mariña non faltan nin o boi nin a vaca, pero tamén están presentes os chalanos e os barcos que faenan lonxe, e que moitas veces nestas datas levan o pai ou os parentes próximos nunha longa sembradura lonxe da calor do fogar e dos seres queridos. Ausencias que nestas festas, arredor dunha mesa chea de doces e luces, faise máis dura. Son, polo tanto, os mariñeiros as pezas do Belén que na chaira enchen outros nobres oficios, labregos, carpinteiros, entre outros. Os nenos e nenas de sexto desexamos que neste Nadal non falte mesa, mantel, nin comida e ningún fogar mariñán, e que ademais de recendos do mar chegue aos nosos corazóns a chamada da comprensión e da solidaridade. Pan e amor para todos nestas datas. Bo Nadal e mellor ano novo!